Esta intervención de 1993, esta primeira campaña, porque temos que ter en conta que é a primeira campaña en serio de excavación en área, fíxose como se facían normalmente as excavacións naquela época. Digamos que sería o último dunha época, a última intervención dun modelo de intervención arqueolóxica moi peculiar nos anos 90, nos anos 80 e 90, que se facía a través de diferentes programas de investigación avalados ou sustentados por outras serie digamos, de institucións de investigación arqueolóxica en Galicia, que basicamente eran a Universidade, aos museos con sección de arqueoloxía e o Instituto Padre Sarmiento, eran as tres, digamos, as tres patas da investigación arqueolóxica en Galicia, e esta se fixo pois, dentro dos plans de investigación arqueolóxica do Museo de Pontevedra, avalada polo Museo de Pontevedra, e coa participación de voluntarios. Os resultados principais. Primeiro, a definición dun poboado cunha liña defensiva, digamos, por falar en términos da época, contextualizados, espectacular, con dúas caras vista, feita cun sistema que podíamos entender incluso como ciclópeo, mal construída, mal rematada, pero evidentemente por cuestións metodolóxicas da época. Esa muralla acolle polo interior un espacio normal, apenas dunha hectárea, un espacio habitacional, no que apareceron os restos dunha pequena cabana, que non podemos definir porque acabouse o tempo da excavación. Unha cabana na que apareceron prácticamente os únicos restos materiais asociados a esa pequena construción. 20 anos despois, o proxecto inicial que pretendíamos levar a cabo está xa non só materializado, senón, como digo, superado. Hai evidencias xa visibles, como pode ser as intervencións nos muiños e na zona inmediata ao castro. A excavación parece ser que non modifica demasiado as hipótesis, por lo menos que en principio, non modifica demasiado as hipótesis que tiramos da primeira campaña, o cual, desde o punto de vista profesional, é moi gratificante. Bueno, en realidade, o que se trata agora é de continuar e de non parar aquí, e poñer en evidencia un castro que si podemos vendelo por algo non é precisamente porque sexa un castro máis, que sería o normal, sino porque é un castro diferente, completamente diferente ao resto dos castros que se coñecen nestes momentos. Penso que xa é motivo suficiente como para continuar a investigación.